As conservas Azul de Portosín están a ter unha gran acollida polos consumidores. A confraría traballa na ampliación de puntos de venda mentres que a xente que xa catou ten a súa favorita. A confraría de Portosín lanzou no 2025 as súas conservas Azul de Portosín, elaboradas con produto local traballado por Conservas Sotavento. Polo momento están no mercado a variedade de sardiña fumada en aceite de oliva e picantes. A resposta é moi favorable. Aquí hai algúns locales en Portosín que só teñen á venta. O Gadis está disposto a traballar con nós. Como tiñan, fun agora en noviembre, fun a falar con eles ali á sede. Tiñan agora o de Navidad, entonces deixaremos para enero, pero que sí que estaban convencidos que sí que se poderían poñer nas tiendas do Gadis. A conserva está salindo moito, moitas empresas están chamando para metelas nas súas cestas. E, bueno, vamos indo paso a paso e creo que ahora o facer a promoción adecuada pois vai nos a favorecer moito. No Azul de Portosín, que se celebrará o 22 de agosto, as conservas terán o seu espazo protagonista. Xunto co noso peixe fresco e faceremos tamén o Festival de Azul de Portosín que xa o fixemos o ano pasado, este ano logo, pero o ano seremos de 2 días con grupos estelares e, bueno, estamos traballando neso e a ver como podemos facer. A xente que xa degustou as conservas Azul de Portosín ten xa a súa elaboración favorita. A favorita de xente, en este caso, sempre como destaca moito, é a fumada. A sardiña fumada é a que máis se está tirando. É un produto que non solía ver, mas é o único produto de sardiña fumada, de produto exclusivamente gallego, e máis de nosos barcos. Si é verdad que estamos proyectando unha serie limitada dos barcos que si queiran participar do mismo barco a unha serie limitada ca foto do barco nas conservas. Estamos estudiando o tema. Que apunta a que seguen a traballar para ampliar os puntos de venda onde os consumidores poidan mercar a conserva Azul de Portosín.